A carreira do Meco de As Teixugueiras volveu encher de emoción a tradición ás rúas desta localidade do municipio de Cartelle durante o martes de Entroido. Trátase dun dos momentos máis esperados do Entroido na zona, unha cita que combina simbolismo, diversión e unha forte implicación. Ao longo do percorrido, o Meco convértese no gran protagonista desatando as carreiras. Veciños e visitantes segan a comitiva mentre se suceden as bromas, a música tradicional e ese ambiente de retranca. A participación interxeracional é clave, maiores que manteñen viva a tradición e mozas que asumen como parte da súa identidade. A carreira do Meco non é só un acto festivo, senón unha expresión cultural que reafirma o arraigamento do Entroido en As Teixugueiras. Unha celebración que cada ano demostra que en Cartelle a tradición segue correndo con forza. Tractores autoguiados.